Rematado xa este certame que sai, como quen di, prende dentro do Concello. Primeiras valoracións, que che parece? Incentivar a esta xente, amosarlle que sai o galego e que se amostre desta forma. Pois a verdade é que é unha satisfacción que tantos rapaces e rapazas deste Concello participen nun concurso que precisamente é para ensalzar a nosa lingua, a lingua galega, non? Eu creo que ten moito éxito, que os rapaces se volcan, e a verdade é que ademais elixen temas con moita sensibilidade, non? Sobre o terrorismo, sobre a violencia de xénero, sobre os refuxiados. Eu creo que os rapaces son unha mostra da realidade, non, que estamos a vivir, e eu creo que se plasmou este ano neste concurso que tuvo, xa digo, un alto número de participantes e un alto nivel na calidade do que escribiron os A rapaces. verdade é que sí que sorprende. Falábamos agora co mestre, incluso cos participantes, temas como a violencia de xénero ou temas como os refuxiados. A veces parece que os pequenos que non se enteran de nada, pero están atentos a todo. Sí, os rapaces e as rapazas son esponxas, a verdade, e se enteran perfectamente da realidade que estamos vivindo, non? Mostra delo son os temas que elixiron para facer estas verbas, non? A verdade é que a veces nos dan leccións que moitas veces temos que darnos conta e temos que anotar e seguir moitas veces as súas recomendacións. A verdade é que estou moi satisfeito tanto da calidade dos textos como dos temas que trataron neste ano as verbas para comunicar. Somos un concello que xa dende o ano 95 fomos recoñecidos pola Fundación Lois Peñanovo como un concello que leva usando o galego dende hai moitos anos, xa dende o anterior alcalde, Fernando Pereira, xa se utilizaba o galego no Concello de Soutomaior, e eu creo que nós temos que seguir por esa senda. Desde o Concello facemos este tipo de actos, que creo que os rapaces é nos que temos que volcarnos para que sigan falando galego, para que sigan escribindo galego, e dentro do Concello, ademais deste acto, temos este sábado precisamente hai un concerto de 3 corais que celebran tamén o Día das Letras Galegas e que, por suposto, cantarán en galego. Eu animo a todo o mundo que se poden, que se acerquen, que se acheguen e que poidan disfrutar tamén dese acto. Sí, eu creo que non podemos perdelo de olla, sobre todo, como veño dicindo, non podemos perder de olla que os máis xóvenes o sigan falando, porque creo que a xente maior xa o fala de sempre, e onde maior problema temos tanto en falar como en escribir en galego é na xente máis xoven. Eu creo que por aquí, con este tipo de cousas, de certames de xóvenes, é por onde temos que seguir traballando nesta línea, que eu quero felicitar ademais a Concellería de Xuventude polo ben que ten realizado este tipo de certames.